Representantes do BNG no Concello de Poio e no Parlamento achegáronse esta mañá deste centro de saúde para facerse eco das queixas da veciñanza con respecto á situación que está a vivir a atención primaria. Actualmente, para poder acceder a unha cita de urxencia hai que agardar ata 10 días, unha situación caótica e de gran dificultade para a cidadanía. Seguimos en sustituir personal, seguimos tendo os médicos con cupos que non poden chegar a atender, están atendendo a case 60 pacientes diario e a todo isto temos que sumar a falta de atención presencial. Entendemos que estamos nun momento complicado, que hai que seguir uns protocolos de COVID, pero no primeiro momento e dende a Xunta do Goberno de Feixóo se falou que iba a haber uns rastreadores que se iban a encargar de facer toda esa execución e que iso permitiría pois a todos os profesionales da atención primaria poder seguindo facer un servizo de calidade que neste momento nos está dando. Luís Vara cualificou de hecatombe a situación que está a vivir a atención primaria en toda Galicia e en especial neste concello. Ademais, o deputado do BNG está convencido de que a estratexia da Xunta de Galicia é fortalecer a sanidade privada. Estamos vendo como moitísima xente, como non ten unha atención rápida na sanidade pública, está contratando seguros privados, está indo á medicina privada e, polo tanto, estamos camiñando hacia un sistema con dous tipos de sanidade, unha sanidade privada para a xente que pode permitirse e a sanidade pública que está perdendo posicións, que está perdendo medios, que está perdendo recursos, que está indo a menos, non? O alcalde de Poio reclamou a importancia de que este concello conte cunha sanidade propia do século XXI. Ademais, Luciano Sobral quiso destacar tamén a ineficacia que está a demostrar a Xunta ante os problemas tanto de sanidade como na educación que está a vivir a sociedade. Pero tamén dá unha impresión, visto desde fora, é que se están desbordados e que son incompetentes para poder levar a cabo unha situación como a que estamos vivindo en este momento na sanidade, pero eu creo que está pasando exactamente o mesmo no que é tamén na enseñanza pública a día de hoxe. Por lo tanto, eu creo que hai unha situación casi de alarma, pero pola ineficacia do Partido Popular nos problemas que ten este país, en concretamente dos problemas que ten o noso concello, non? Todas estas reivindicacións serán levadas ao Pleno Municipal deste mes, co obxectivo de trasladar un acordo plenario á Xunta. De non conseguilo, os nacionalistas non descartan comezar con movilizacións.